Cando éramos pequenos esperábamos con ilusión A Baltasar, a Gaspar e a Melchor. e metíamonos na cama co corazón a cen. Fun malo, porteime ben. Deitábaste máis cedo que todo o resto do ano e corrías o salón cunha grande ilusión abrir regalo, No mellor dos casos tiñas o Scalectric, o barco un pirata dos clics, un Madelman, un Argamboy ou un Cinesin. a barriguitas, a Barbie Guarancín. Pero solo un deles non te vayas a pensar, ou tiñas carbón por algunha catear. Pero co paso dos anos esto se descontrolou E agora regálase mogollón, e os nenos abren caixas e ningunha lle fai ilusión. suspendendo incluso a religión. Estamos dando unha mala educación, darlle todo o que queren conduce a frustración. No, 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 no. Querida familia, queremos vos cantar que este ano non queremos por Nadal nin a Play, nin tablet, nin teléfono con WhatsApp. Mercarme algo para xuntos xogar, un Monopolio, Trivial ou un simple parchís. Se reúne a familia, farame moi feliz. Regalarme un vale para irnos de excursión a Castela Mancha ou a Castela León. Un poquinho de tempo para xogar ao balón. Pido bolo de todo corazón, unha visita o domingo a casa dos avós, un bono de agarimo cargadiño de amor, unha suscripción para Masterchef. Cociñando xuntos pasarémolo ben, un paseo en bici, en patinete ou en skate. Un bo libro para ler, regalarme o vosso tempo para xuntos estar. A miña infancia pronto pasará, pronto pasará, pronto pasará. Queridas familias, regaládenos o vosso tempo. Dadevos conta que crecemos nun momento.